En baloncesto, Río Natural Mombús segue sin poder celebrar un bon resultado. Este mediodía sufriu a terceira derrota consecutiva. Caeu ante o Cai Zaragoza no Sar. Tres derrotas, as dúas últimas na pista do Sar, é o balance do Río Natura Mombús neste inicio da temporada. Ante o Cai, que tamén viña de dúas derrotas na Liga e na Eurocup, os santiagueses tiveron un mal comenzo que os rastrou durante todo o choque. Atrás seguen a ser un equipo demasiado endeble. O Cai castigounos unha e outra vez co xogo interior de Sermadini e coas triplas, 12 de 26. Dúas canastras de Carraxe de Rafa Luz permitiu o Río Natura irse ao final do primeiro cuarto 4 puntos abaixo. No segundo encaixou un parcial de 29 puntos. No Cai apareceu a figura de Stefan Johansson. Saíu para defender a Corbacho e acabou o cuarto con 10 puntos. Festival anotador dos Maños, que se foron ao descanso 12 arriba. Na continuación, o Río Natura Mombús mostrou outra faciana. Sobre todo foi máis intenso. Bendigua recendeu coas súas canastras desde o perímetro unha luz de esperanza. Tamén Mario Dela se vellou ser un xogador distinto, pero a remonta non foi posible. Os Maños responderon a cada reón santiagués. Stefan Johansson realizou o encontro da súa vida con 28 puntos de 34 de valoración. No obra, Mai Muscala volveu a ser o máis regular, 19 puntos e 7 rebotes.